por esta histórica manifestación. Hoxe negáronos o balcón de María Pita, pero hoxe demostrámoslle que o gañamos a pulso, que o gañamos enchendo esta plaza, porque o Concello é noso, o Concello é a institución do povo. Unha contundente resposta para dicer non á explotación e ao empobrecimento. Esta folga xeral demostra a nosa disposición de resistencia, a nosa disposición a loitar contra saqueo ao povo, que significan as medidas dun goberno do Partido Popular sumiso aos especuladores, sumiso aos banqueiros, mentre se aumenta a ruína do povo galego e da clase traballadora. Cada día é máis evidente que non estamos en crise, somos vítimas dunha grande estafa, dun roubo ao povo e á clase traballadora que supón o chamado primeiro rescate ao Estado español para beneficio da banca que fixo a Unión Europea, o Fondo Monetario Internacional, o Banco Central Europeo. Todas eras institucións que en absoluto son democráticas e que demostran a austeridade da Unión Europea. E así o capital garantía a caída generalizada dos salarios entre un 20 e un 25%, ou facer como en Grecia xornadas laborais por salarios miserables de 13 horas diarias e 6 días a semana. Convocamos esta folga contra a explotación e contra o empobrecemento, porque está en camino a segunda intervención da Unión Europea a través dos orzamentos xerais do Estado inxustos, antigalegos e antisociais, nos que o propio goberno do Partido Popular anuncia máis recortes, máis paro e máis miseria e máis crise para o povo. E nós dicímolo: se Rajoy quere ser rescatado pola Unión Europea, si queren ser criados de Merkel e do Banco Central Europeo, nos queremos rescatar os nosos dereitos e por iso nos mobilizamos. Nos somos a maioría social deste país. Hoxe aquí convocamos nunha nova folga xeral, que con esta xa son 14 folgas xerais que temos celebrado en Galiza. E dicimos alto e claro que nin aceptamos hipotecas, nin toleraremos desahucios nas nosas condicións, na nosa condición de clase obreira galega, os dereitos que precisamos durante moitos anos e durante moitas décadas de loita. Non queremos que sigan decidindo máis por nós, nin os de fora, nin os banqueiros, nin os especuladores.